Ben, boas tardes, boas noites, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do pleno do mes de maio. Temos como primeiro punto de orde do día a aprobación da ata do pleno ordinario do 27 de marzo de 2018. Si non hai nada que decir, dase para aprobada. E pasamos entonces ao segundo punto de orde do día, que é unha aprobación de recoñecemento extrajudicial decreto. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas. Si tratase de traer a pleno un acordo de aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial decreto número 2/18 e recoñecer as obrigas económicas correspondentes por un total de 4.597,37 euros con cargos a aplicacións orzamentarias seguintes: Programa 920, Económica 22.501, 3.488,32 euros, e o Programa 433, Económica 22.200, 1.109,05 euros. Total, 4.597,37 euros. Trátase de dúas facturas correspondentes para o pago do que é o aluguer do espazo que se fai o mercadillo, a conta e logo 1.109 euros para pagar facturas de R que chegaron despois do 1 de xaneiro deste ano. Tengo a palabra por todo socialista. Boas noites a todos e todas. Eu vou máis ter neste punto. Son dúas facturas que nos dixeron a Comisión Informativa que quedaron traspapeladas dos meses do verán para pagar de aportos e máis as facturas de telefonía. Os erros ou os traspapeles, serán consecuencia e tenéis que asumir o equipo de goberno e eu simplemente vou máis ter. Polonio. Seguindo as informacións que tivemos na respectiva Comisión Informativa, entendemos que son dúas facturas, unha delas que ten que ver con a adaptación do paquete suscrito con R e outras traspapeladas con relación tamén ao mercadillo, a ocupación dos terreos de portos que xa podían ser gratuitos do mercadillo. O Brega entende que estes cartos se deben, que hai que pagalos, e por tanto vai a votar a favor. Muchas gracias por el Partido Popular. Buenas noches. Nosotros también vamos a votar a favor, como hayamos hecho en ocasiones anteriores, cuando se trata de compromisos de pago con proveedores que por temas básicamente administrativos se han demorado en el tiempo. Nada máis, non? Moitas gracias. Procedemos antes a votación, votos a favor, votos en contra, abstencións, aprobase con unha abstención e... Pasamos ao terceiro punto do orde do día, que é unha proposta de resolución do procedimento de revisión de oficio das licencias de obras 1/2006 e 2/2006. Este asunto xa veio ao pleno, pasou o prazo de alegacións, onde se presentaron por parte de dúas alegacións, e simplemente ratificaron no pleno para poder enviarlo ao Consello Consultivo e que dictamine cal é a resolución a tomar neste asunto. Tengo a palabra a voceira socialista. Pois como no pleno do mes de xaneiro, que foi cando se truxo isto a pleno, naquele momento dixen que me faltaban moitísimos argumentos para un proceso tan largo de 12 anos, que me faltaban moitísimos argumentos, moitísimos informes, moito por coñecer de todo este expediente. Entonces, a información non a teño, de feito, pola mañá e chamei ao secretario para comentarlle, porque claro, son
dúas licencias no ano 2006 e non se cumplía o PESON que despois aprobou definitivamente no ano 2007. Entonces, a ver, non entendía como podía ser e díxome porque non sabían as licencias, non sabían paralizar unha tramitación do PESON. Eu recordo que sí, que sabían, ou polo menos había dito que sabían paralizado. Non sei o que pasou, porque anunciarse de que se había paralizado ou se habían paralizado, non sei o tempo, nin canto, pero que excusaban de haber estas... Si se paralizaran as obras, excusaban de haber todos estes problemas, porque se o proxecto se adaptaba ás normas subsidiarias, a ver, non... Por eso digo que me faltan moitísimos argumentos, moito que saber en todo este proceso, que desde logo que descoñezo, Polo Benega. Sí, o Benega precisamente estás apuntando no que di a compañeira do Partido Socialista o que solidaríamos é que desde a bancada do goberno se faga un resumo, xa que hai xente que non estando aquí, se está vendo por internet, se faga un resumo de que foi o que ocorreu con estas licenzas, tamén que se informe a cidadanía dunha forma clara, suficiente, de cales poden ser as consecuencias para o Concello co a tramitación que hai que facer destas licencias. Polo Partido Popular. Bien, nosotros ya manifestamos cuando vino al pleno que creíamos que era un punto que había que retirarlo, había que estudiarlo en profundidad porque podíamos entrar en responsabilidades que entendemos que pueden ser significativas y que realmente también entendíamos que a nivel administrativo había parámetros que podían determinar que esa responsabilidad no tendría que ser únicamente o exclusivamente del Concello y bueno, no se retiró, en aquel momento nos estuvimos y vamos a volver a terminar. Ben, o expediente é moi complexo e, bueno, as licencias de non estiveron suspendidas, non sei se suspenderon algún tempo, pero antes non todo o tempo a tramitación do PESON, seguro. A licencia se concedeu de maneira un pouco irregular, pero, bueno, é certo que o que dixo o portavoz do Partido Popular na comisión informativa, que tamén os técnicos responsables do proxecto iniciaron obras sin acta de replanteo, e que despois tampouco se paralizou, se paralizou, se volveu, bueno, o expediente son centos de folios, non sei, para resumir aquí. Esta proposta é que se xa o Consello Consultivo que dictamine o que ten que acontecer, pero en todo caso eu lle pido ao secretario que explique o maior posible de maneira breve un pouco o proceso, o expediente, e por que facemos esta tramitación. Este expediente comezou co otorgamento de dúas licencias de obra, están aquí discutidas, iniciouse a obra, por parte do Concello detectouse que a obra non respectaba que recollía a aprobación inicial do PESON, paralizouse a obra e iniciouse un expediente de reposición a legalidade urbanística. Na tramitación dese expediente, ordeouse a demolición do xa construído e a promotora recurriu en vía contencioso administrativa, ordenouse que de novo o Concello se pronunciara sobre a legalidade das licencias. Ao analizar a legalidade das licencias, vese que as mesmas se concederon en contra das determinacións urbanísticas que eran aplicables nese momento. Visto iso e que non é un erro que pode ser subsanado, pois acordouse iniciar un procedimento de revisión do oficio desas licencias para deixalas en efecto e despois esclarecer as responsabilidades que poidan existir nese procedimento. Como ben dixo na comisión informativa o voceiro do PP, aquí é unha concurrencia de culpas, parte do Concello en vía administrativa, pero tamén por parte da promotora, do constructor, por non solicitar un acta de replantexamento e outras cousas que existen no expediente que ahora son un pouco complexas de explicar. En todo caso, tampouco non sei exactamente que vai a resolver o consultivo, non? Non, porque estes son expedientes do ano 2006, xa transcorreu bastante tempo e pode que o Consello Consultivo determine que por o transcurso do prazo non procede a declarar a nulidade polos prexuizos que se pode causar a promotora. En todo caso, cando resolvan, pois será o momento de negociar coas persoas propietarias da vivenda si hai demolición, bueno, si non son nulas, as licencias e hai que demoler, habrá que negociar con eles pois a corresponsabilidade ou si a responsabilidade de todos eles ou xa veremos.
En principio, para que a xente sepa de que estamos falando, en principio sería demoler, creo que 3 metros da parte, non? 3 metros da parte de atrás para que se produzca o retranqueo, que afectarían unha zona da vivenda que simplemente é a sala de estar, o comedor, ou unha sala, non hai habitación ni cociña. Habrá que discutilo, porque eles van a considerar que non é tan sinxero como eso, porque claro, se planificas unha casa de unha forma e despois a sala se te queda reducida a metade, pois non é funcional, non é tan fácil como eso. Pero, bueno, eso será un paso posterior en función do que diga o Consello Consultivo e resolva, pois, entonces chegar a ese momento de chegar a esa negociación. O expediente poden consultar aquí cando queiran e xa digo, é moi complexo, moi largo e con moitos matices, moitas interpretacións da lei que son contradictorias según quen o defenda. O Concello foi foron contra o Concello as dúas partes, tanto a promotora de vivenda como a veciño afectado, e, por lo tanto, hai que darle paliente de alguma maneira e salir desta situación na que se atopa esa familia que ten unha casa que non é legal, non ten licencia de ocupación e, bueno, é unha situación que hai que intentar corregir. Non sei o que podemos decir, e a salida que vimos é esta. En palabra, o Concello Socialista. Bueno, eu nada, o sea, ratificarme no dito anteriormente no pleno do mes de xaneiro. Bueno, para a próxima, cando sea un expediente así tan longo complicado, danos unha unidade didáctica o señor secretario, porque, bueno, se é complexo e interpretacións como para que non só nos poñamos con él. Sí, os caixas. Pois unha unidade didáctica. Olea. O Partido Popular, non máis? No, só ratificar que realmente pudo haber un problema administrativo na concesión de la licencia, pero se ahí construyó sin cumplir todos los requisitos formales para hacer la construcción, como es la preceptiva obtención del RAT de replanteo, la responsabilidad, pues habrá que determinar de quién es. Supongo que el director de obra, que es el que presenta un proyecto que no se adecua a las normas, cuando el PSOE realmente no suspendió las licencias en todas las parcelas del ayuntamiento, sino solo en aquellas en las que estaban afectadas para la revisión. No sé si aquella zona realmente estaba afectada o no, entonces desconozco si, por lo menos, si realmente tenía que estar suspensa la norma. Sí que lo que es cierto es que la licencia se otorgó, que también sí que es cierto que no se puede iniciar la obra sin la arte de replanteo sobre un proyecto que presentó un director de obra y un arquitecto que también tiene que ser conocedores de lo que es la legalidad urbanística. Porque al final la responsabilidad en caso de existir por haber cometido una obra que no se debe asumir, pues habrá que determinar quién es, pero nosotros entendemos que no es responsabilidad del ayuntamiento. Bueno, en todo caso, sí. Sí. En todo caso, bueno, sí, é moi discutible. Vende o 2006, estamos 12 anos despois e hai que buscar unha salida para resolver isto, e o Consello Consultivo é quen pode facer un dictamen no que o Concello se pode apoiar por encima dos contenciosos que temos hoxe en día e a partir de aí pois, buscar solucións. Pasamos entonces a votación. Votos a favor? Abstencións? Perdón, votos en contra? Abstencións? 6 abstencións e 7 outros. Pasamos ao punto 4 do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE relativa a mellorar as deficiencias no centro de saúde. Ten a palabra a Concello? Sí. Bueno, que se vota a emenda. Debatimos, pero votamos la emenda. Bueno, adiantar la emenda que está proposta, a mí no me parece mal, o sea, que se pode engadir perfectamente.
ao resto da moción. Bueno, isto é unha moción para mellorar as eficiencias do centro de saúde. É certo que xa se presentou con anterioridade a outra na que se pedía o mesmo, máis ou menos, e que se non a Consellería nos facía as gestións pertinentes diante da Consellería, pois que o Concello que asumira pois todas as melloras que aquí se decían, posto que tamén nos colexios, por exemplo, se fan inversións que non corresponde tampouco facelas ao Concello e se levan a cabo, e tamén se fixo, neste caso, o tellado deste centro de saúde co plan de obras e servicios da Diputación cando lle correspondía pois facelo aos Sergas, non? É un inmoble que, está en un estado calamitoso, non se traballa con obxectos nin con mercadorías, tratamos con persoas e con vidas humanas, e os defectos que nos pode ocasionar incluso perjuízos para a saúde dos traballadores e o malestar presente nos mesmos poden interferir na adecuada prestación dos servicios aos usuarios. Na Voz de Galicia, que isto, presentouse a raíz de ver a noticia do 23 de marzo, leía que a xerente da área sanitaria había visitado o centro que iba a resolver as deficiencias do mesmo, que as necesidades que conseguían e o pintado das zonas deterioradas polas unidades e a eliminación de recursos que existen en distintas consultas que dificultan a apertura das fiestras e reducen o espacio. Hombre, a ver, isto está ben que o faga tamén, pero desde logo, de paso que elimina as repisas, tamén vería as ventanas, a doble fiestra que ten de aluminio, sen rotura de ponte térmico que no inverno filtra o frío e no verán acumula o calor. Todos os anos que ten este centro de saúde, os 20 e tantos, son, bastantes, ou 30, non sei, non recordo exactamente os anos que ten, a día de hoxe ainda non chega agua quente aos despachos da planta superior. É dicir, para facer cousas tan sencillas como unha limpeza de oídos, ves aos profesionais sanitarios pois con recipientes e buscar agua abaixo. Normalmente fan eso porque se abren o grifo teñen que gastar cantidades ingentes de agua para que lle chegue agua quente. E despois, a caldeira é anticuada, consume excesivamente, gasóleo, o mobiliario do centro tamén hai, é necesario repoñer moito del, no mobiliario tamén o uso, pois, se deteriora e se gasta, e o que pretendían no momento de presentar a moción, o que se pretendía do Partido Socialista é que aos Sergas se chegara un acordo unánime de todos para facer a presión necesaria entre a Corporación da Pobra do Caramiñal para que, polo menos, estas cousas que son mínimas, non hai cousas extravagantes, nin cousas novas de servicios novos, ou son cousas moi básicas, pois que lle chegara o propio equipo de goberno diante dos Sergas pode negociar pois coa forza de toda a corporación. E os acordos que pedía era instar ao Servicio Galego de Saúde para que, ademais da eliminación das repisas das consultas, pinte o centro, se repoña o mobiliario, se cambien as fiestras actuais por outras con aislante térmico e acústico, se cambie a caldeira de unha vez por todas que a agua quente chegue á planta superior. No punto 2, poñía dar traslado urxente da moción e a súa aprobación aos Sergas, incluído de maneira expresa a xerente da área sanitaria. Vou pasar a ler o punto 3 que se lle engadiría a proposta como emenda do BNG, que di instar ao Servicio Galego de Saúde a asumir a titularidade do Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal, completando o proceso de cesión iniciado en outubro de 2018, coa aceptación dun convenio entre a Consellería de Sanidade e o Concello, continuando co inicio do procedimento de colaboración en novembro de 2009 e seguindo pola cesión gratuita acordada no pleno ordinario de 25 de marzo de 2010. Iniciouse no 2008, dixo 2018. Sí, pero non pasa nada. Podo negar, teño palabra. Desde logo é certo que o noso centro de saúde adoece, ten un montón
un montón de deficiencias e supoño que ao falar delas imos a escoitar de novo falar dese Guadiana Centro de Saúde que aparece e desaparece con excesiva, moitísima frecuencia en estos plenos. De que de maneira, desde logo, dentro de BNG estamos a favor de que se poña en condición totalmente non a ranxos mínimos, sino totalmente todo o que se necesita para que ese centro de saúde sea merecente do nome de tal, que sea tamén merecente das xentes que así que ali íamos a pasar polas consultas e, desde logo, recordaremos tamén, queremos recordar que xa fomos tamén contrarios á inversión de diñeiros que vían de plans da Diputación nunha instalación que supoñemos que tiña, como tantas outras do país, un convenio co Sergas en canto ao mantemento. É por eso que presentamos e nos parece que é moi a caída a emenda que acaba de ler a compañera concelleira do PSOE para de unha vez terminar, completar ou informar de como está o proceso que se acordou unha sesión gratuita depois de moitas vicisitudes no pleno ordinario do 25 de marzo de 2010. O Goberno ten a palabra o Concello de Sanidade, Miguel Abancos. Ben, boas noites a todos e a todas. Pois, nós estamos de acordo en que o centro de saúde ten que ter un mantemento, de feito, aí están un pouco as inversións que se fixeron hasta ahora. Estamos mantendo conversacións fluidas co persoal do centro de saúde, con unha persoa do xeron, pois, responsable un pouco de manter as conversacións neste caso, con nós e tamén co Sergas. Nesa visita que fixo a directora xeral da área sanitaria, pois veu perfectamente as deficiencias que había no centro de saúde, fomos acompañadas por persoal do propio centro de saúde, e nas conversas que mantivemos acordamos pois que faríamos un estudio para ver cales eran as melloras que se podían facer por parte dos entes. Non vou a mentir dicindo que o van a facer todos, porque realmente, cando falamos unha conversa que tuvemos pois, José Manuel Fernández, que é o técnico que leva o mantemento da área sanitaria, nos dixo que a maioría do presuposto tiña xa comprometido, pero sí que había cousas que se podrían facer por parte dos Sergas, que habría cousas que podríamos negociar para facer de maneira conxunta, pois ben, poñendo a nosa man de obra, eles pagando material ou viceversa, e nesas conversas, pois, en as que estamos. Sabemos perfectamente cales son as deficiencias, porque como xa dixen, visitamos varias veces o centro de saúde e eles tamén saben cales son as deficiencias e agora, pois, tocarános ver cales se poden facer por fases, cales se poden facer pois de maneira máis ou menos inmediata, como si se dixo que o tema das mamparas estas que están nas ventanas, retiralas, non todas, sino unha zona, deixando o que é a pileta, o pintado de certas cousas que se podrían facer de maneira máis ou menos automática, e outras carencias como podría ser o cambio das ventanas, pois que eso habría que miralo se podría facer por fases ou ver como se podría facer, non? Pero evidentemente as conversas están abertas, estamos nelo e estamos pois buscando a maneira de solucionar e de ter un centro de saúde pois mellor do que está cando chegamos, que xa está, e que poda pois estar o mellor posible. Polo Partido Popular. Bien, para el Partido Popular sempre el centro de salud fue una gran preocupación. Por eso en su momento, aunque entiendo que a muchos no le guste y parece que eso lo del Guadiana, pues creo que no es una realidad. La realidad es que el centro de salud estaba conseguido, hay documentos que lo acreditan, cesión de un terreno que era cierta, que además incluso hay ciertas discrepancias en el tema de la resolución, pero sí que lo que es cierto es que el centro de salud no cumple todos los requisitos. En su momento el Partido Popular, siendo consciente de eso y la importancia que tiene para los vecinos y para el bienestar de cada uno de nuestros vecinos, se propuso y consiguió la construcción de un nuevo centro de salud. Si hoy no está ahí, es por responsabilidad de los tipos de gobierno que gobiernan hoy y las fuerzas políticas que los han puesto ahí para tomar ese tipo de decisiones. Entonces, nos sorprende que hoy
hablemos de reparar cuando podíamos estar disfrutando de un centro de salud totalmente nuevo, operativo y con mejores servicios y mejores dotaciones del que tenemos hoy en día. Independientemente de ello, como realmente no se ha conseguido o han desaprovechado la oportunidad de tener ese nuevo centro de salud, lo lógico es mantener y gestionar lo que tenemos. Ello implica realmente tener actuaciones que es responsabilidad del gobierno conseguirlas. Después de 3 años nos es grato ver que se empiezan a hacer cosas, pero sí que creo que lo que también es significativo es que hayan tardado 3 años en conseguir algo. Por nuestra parte, en ese sentido, vamos a votar a favor de la moción en cuanto a las modificaciones. Ahora, en cuanto a la enmienda del Bloque Nacionalista Galego, nosotros seguimos defendiendo el conseguir un centro de salud nuevo. Y seguimos defendiendo que ese centro de salud, que es un municipio de propiedad municipal, sigue siendo propiedad municipal. Para eso puedes acreditarlo y utilizarlo en otros servicios que son importantes y necesarios en nuestro concello. Por eso, cederlo de forma asumir la cesión de esta manera, nosotros hoy por hoy no estamos a favor de ello. En su momento se planteó, porque no había opción de conseguir un nuevo centro. En cuanto se consiguió un nuevo centro, lo lógico y natural sería seguir conservando ese edificio, que es patrimonio municipal, conservándolo y manteniéndolo y dedicándolo a otros servicios que siguen siendo necesarios para nuestro concello. ¿Qué palabra decir el socialista? Bueno, a verdade é que este centro de saúde vai para moitos anos. Non é unha cousa que haya unha inmediatez en facer outro novo, non? De momento é o que temos. Tamén, o Partido Popular había traído a esta proposta de facer a cesión do centro de saúde e si se aprobou aquí en pleno. Me imagino que nese momento sería por unanimidade, e ahora me extraña que nos diga que non está de acordo, porque eu creo que naquele momento foi o propio Partido Popular o que trouxo ese punto ao pleno. Como non hai días de inmediato de que haga un novo, pois, bueno, o mellor, o adecuado sería que sí, que se fixera cargo da cesión e que dunha vez por todas pois puxera un centro de saúde, a ver, se non digo moderno, con de últimas tecnoloxías e últimas, non, xa digo, un centro de saúde pois normal, do máis normal. Claro que é certo que o equipo de goberno é o que lle toca xestionar todas estas cousas, e o centro de saúde tamén. Eu tamén me gustaría recordar que cando o equipo de goberno ao principio da legislatura había convocado no salón de actos da ida do Museo Valle Inclán unha asamblea, unha reunión para que todo o mundo expuxera o que lle parecía facer un novo, facelo de onde estaba, ou o que parecía. Eu recordo que naquel momento dixen que, hombre, ante o centro de saúde que propoñía o Partido Popular, desde logo, o sitio, desde logo, non era adecuado. Para nada era adecuado polas múltiples cousas que dixemos xa naquel momento. Pero, polo menos, antes de quedar sin ningún, pois que fixeran que adiante, non? Porque despois, pois veríamonos pois nas situacións en que se prestan os servicios sanitarios. Pois nada máis, a miña intención foi traela para que o equipo de goberno se soporte, cada negocio e ca xerencia de atención primaria, e que, por lo menos, o máis básico, pois que invirta os servers que lle corresponde facelo como fai nos demais centros de saúde do resto de Galicia. Moitas gracias, o voceiro do BNG. Sí, o señor Durán, o vocero do Partido Popular, lóxicamente, o color do seu cristal faille ver que podería existir agora un centro de saúde novo se houberan seguido todas as pautas daquel realismo máxico con que o mandato do PP, entre 2011 e 2015 vaticinou que íbamos ou anunciou que íbamos ter o centro de saúde. Non o teríamos ni aínda que aquelo fora certo, non estaría. Pero o que sí é certo que sí teríamos é o abandono no que se atopa o noso centro de saúde. O que temos, o que necesitamos, hasta tanto non se poña unha nova placa dicindo quen era o alcalde do Concello e o conselleiro de saúde cando se inaugurou o novo edificio. E, polo tanto, estamos obrigados a que ese edificio conte con todas e absolutamente todas as garantías necesarias
para os seus usuarios. Un centro que se naceu con moitas eivas, pero que non vamos a recordar aquí, por exemplo, a cuestión dentro da zona de urxencias, que hubo que cambiar, porque non se podía, hubo que modificar, porque non se podía mover dentro delas. Por tanto, fora como fora, o que sí é certo é que a condición decadente do actual centro de saúde da Pobra sí obedece ás políticas intencionadas ou non do PP naquel tempo e ese centro de saúde de Guadiana que aparece desaparece, digo, insisto, afirmo, intermitentemente en estos plenos tamén é responsable deles, pero o que temos é o que temos. Por outra parte, para rematar esta miña segunda intervención, queríalle preguntar ao concelleiro señor Alamancos que faga o favor de explicar algo de si fora desas obras que falaron e non falaron, si hai algunha intención de seguir adiante ca cesión das instalacións aos Sergas e se non, por que razón? Cuestión para os Alamancos. Ben, vamos a empezar primeiro. Eu creo que xa o debate do centro de saúde novo ou non novo creo que sabe moitas veces, creo que agora estamos debatendo outro tipo de moción, pero sí que a lo menos curioso que nos digan agora que a cesión se debe facer porque un ben municipal podría utilizarse para outras para outras utilidades, cando o abandono do centro de saúde non é de fai 2 días, nin 3, nin 4 anos, nin 5 anos. Ben de largo, só falta que nos digan que tamén querían que as unitarias do Camiño Ancho e na Ribeirinha, ademais, pois que tamén son bens municipais, quixeran facer algo con elas, porque o abandono tamén era o mesmo. Como digo, temos as conversas abertas e intentaremos pois poder acordar todas aquelas melloras que podan facer do centro de saúde un centro de saúde mellor para a utilización do mesmo o tempo que dure esa utilización, sea 1 ano, 2 ou 5. Creemos que as condicións teñen que ser óptimas ou polo menos intentar que sean óptimas en todos os momentos, en toda circunstancia. En canto á cesión do centro de saúde, nós creo que tamén era algo que temos debatido en varias ocasións. A nosa intención ao principio sempre era tamén pedir a cesión do centro de saúde aos Sergas, porque creíamos que era a maneira de que eles fixeran un mantemento do edificio, pois un mantemento moitas veces costoso, como vedes, as deficiencias que están acumuladas de anos, pois tamén son custosas. E, por outra parte, tamén tiñamos pois un pouco o debate de si podríamos, a construción dun centro de saúde novo no futuro, pois utilizar esas instalacións para outro tipo de utilidades. Nós non vamos a dicir que non a cesión do centro de saúde, creo que era unha opción que nós tamén manexábamos e creo que se pode pedir perfectamente a cesión aos Sergas do centro de saúde para que pagan pois, o mantemento as actuacións que sean necesarias, como así fan pois, con moitos centros de saúde. Cando debatimos isto por primeira vez e preguntamos o que nos dixeron que tamén estaba paralizada pois, a aceptación por parte dos Sergas de novos centros de saúde para entrar dentro do que é o seu mantemento e demais, aínda que non fai moito, pois sí que hubo uns cantos centros de saúde que pasaron a titular de os Sergas. Nós non vemos ningún inconveniente en facelo, creo que temos ese debate de si podría utilizarse no futuro, pero tamén creemos que tamén, pois, seguramente podríamos optar e falar cos Sergas unha opción de futuro de si o edificio queda sin utilidade, ao mellor, pois, os Sergas tampouco ten moita intención de seguir utilizando. Ben, se me permite o seu concello, na visita da xerente, ela mesma nos recomendou que demos este paso. E o problema que comenta o portavoz do PP non se dá porque se algún día temos o centro de saúde novo, que esperemos que sea pronto, a Sergas non vai ter ningún interés en manter ese edificio e se revertirá para o concello. Entón, non lle vexo ningún problema a emenda do BNG, pero bueno. Tengo a palabra para o portavoz do Partido Popular. Bien, ya manifestamos que realmente vamos a votar a favor de la mejora del centro de salud, como es, creo que, responsabilidad por parte de cualquier responsable político que lo que busca es el bienestar y la mejor atención de cualquier de sus vecinos. No dejamos de reprocharles a ustedes que hayan perdido el centro de salud. Usted habla del Guadiana, del cristal, del color del cristal,
Pues mire, yo no sé cuál es el color del cristal. Lo que sí sé es un compromiso de la consejera de Sanidad, Rocío Mosquera, el 28 de noviembre de 2014, donde manifiesta, y leo literalmente, el gobierno que represento tiene adquirido el compromiso firme de construcción del Centro de Salud de la Póvoa de Caramiñal, estimándose su construcción no ano 2016, de forma que se asegure o cumprimento da condición establecida pola familia excedente da parcela, onde se ubicará o mismo. Eu entendo que, ao final, a ustedes non les valen ni los documentos proscritos ni los documentos firmados por la Consejera de Sanidad. Le valen las palabras y los documentos vacíos. Me parece muy bien, pero el documento está aquí, ya se lo he dicho 3 veces. Que usted tenga o no acceso a él no quiere decir que el documento no sea cierto, que este no sea la firma de la Consejería de Sanidad y el sello de la Junta de Galicia. Eso, oiga, usted tendrá el conocimiento que quiera, pero es que no me gusta a mí, porque... No. Yo no tengo ningún problema de facilitárselo, se lo he dicho en varios ocasiones. Ya le pedimos que no lo sí. No tengo ningún problema en facilitárselo. Lo que es cierto es la realidad. Igual que era cierta y real la cesión del terreno que está ahí. Podrá o no gustar, como decía la concejala del Partido Socialista, la ubicación. Está muy bien, es un tema subjetivo de análisis de cada uno. Pero la realidad es que ese centro era una realidad de construcción y había un compromiso firme. Existía el terreno y existía el compromiso financiero para aumentarlo. Y hoy estaríamos disfrutando de un centro de salud con todas esas opciones óptimas y de mejor calidad que estamos hablando. La realidad es que si no se ha hecho es por responsabilidad de quien es. El equipo de gobierno que lo ha desestimado por sus motivos, que yo no comparto, pero por sus motivos y por las fuerzas políticas que lo han puesto ahí y que las han consentido, no por nosotros. Nosotros seguimos peleando por un centro de salud nuevo. Y seguimos peleando porque el sistema sanitario y la atención sanitaria de nuestros vecinos sea la óptima y la mejor que se merece. Entendemos que no se está haciendo así por las circunstancias del local en el que estamos hoy dando ese estudio. Realmente nos sorprende la inmediatez, porque la inmediatez, si se hubieran hecho las cosas bien, hoy tendríamos un centro de salud muy bien dotado, la ubicación no sé si es mejor o peor, pero que sí es cierto que yo veo, vaya, viajas por ahí, en el centro de salud de Saltiño, tú tienes que desplazarse en coche, en Santiago, veo, estoy en muchos de Santiago, tienes que desplazarte 10 kilómetros por hora. Aquí parece que 200 metros es un gran problema de ubicación, pero es un criterio, vuelvo a decir, subjetivo. La realidad es que el centro de salud no existiría, estaríamos disfrutando de él y hoy lo está disfrutando otro concello como Santander. Pero bueno, parece que la culpa no es de nadie, encima la culpa es del Partido Popular, que oye, deja un local pues abandonado, y aquí parece que todo no sé qué, ahora, si está tan abandonado, ustedes en 3 años tendrían que haberlo puesto, oye, esto es y los colegios parece que estaban mal. Ustedes miren, me parece muy bien que hablen de mantenimiento cuando no lo hacen, que quieran presumir de cosas que no realizan, que carecen de gestión, porque después de 3 años están diciendo que están consiguiendo ahora ciertas cosas, ¿no? Pero no achaquen a los demás que han conseguido que los centros estén, han conseguido centros de salud nuevos, han conseguido el compromiso, el terreno y la financiación de haber conseguido lo que tenían que era su responsabilidad del Consejo. Y en cuanto a la cesión del terreno, miren, me sorprende que ustedes estén hablando de ceder el terreno para que después no lo devuelvan. O el inmueble, no el terreno, para que después no lo devuelvan. Yo creo que no hay que engañarse. Si usted cede un inmueble a otro organismo, la propiedad es del otro organismo. Y el criterio que hoy le manifiestan, o la intención, hoy será la que es, pero mañana puede ser otro totalmente distinto. Entiendo que es un inmueble municipal que en su momento se consiguió, se construyó, que tiene... Y el ayuntamiento, nuestro ayuntamiento, si de algo carece muchas veces es de locales, para realizar otro tipo de actividades, porque como todos conocemos, no tiene ni terreno público. Renunciar a algo que es nuestro a cambio de nada, pues yo, tal como está planteado, permítame que lo mínimo que me sugiere es, al menos, someterlo a un estudio más pormenorizado. Pero tal como está, yo entiendo que el ayuntamiento no tiene por qué ceder parte de su patrimonio a ningún otro organismo público a cambio de nada. Y menos si lo que ustedes pretenden es después volver a recuperarlo, porque yo sí ya no entiendo nada. Hacer un camino para deshacerlo, yo permítame que discrepe y que me sorprenda. Por eso, en lo que es la moción el contenido de la moción de mejorar el centro de salud, sin duda, seguiremos reprochándole, siendo el Guadiana, el Ebro, el Guadalquivir, me es igual el río que usted ponga y el cristal y el color del cristal que quiera, que se haya perdido un centro de salud que hoy estaríamos disfrutando todos, porque es algo que beneficiaría a todos y cada uno de nuestros vecinos. Documentos tenemos que acrediten que lo que decimos es cierto, contra las palabras vacías que muchas veces escuchamos. Entiendo que les parece mal que lo traigamos al pleno, que lo hayamos traído en otras ocasiones y que hablemos de centro de salud, pero es que para nosotros un centro de salud nuevo, óptimo y con buena atención es algo que era
es y seguirá siendo prioritario. Y seguiremos peleando porque sea un centro de salud luego nuestro control. No depende de nosotros, depende del equipo de gobierno y de quienes nos han apoyado. Así que la responsabilidad es de quienes. La nuestra en su momento, el equipo de gobierno que estaba, fue conseguirlo. Lo consiguieron y ustedes lo han despreciado. Pues oigan, no le echen las culpas a quien no la tiene de haber hecho bien su trabajo. Y en cuanto a la, vuelvo a decir, en cuanto a la enmienda de la sesión, vamos a votar en contra porque entendemos que tener un inmueble municipal sin tener un convenio de que determine qué, cómo y por qué, pues no lo vemos, independientemente de las circunstancias. Creo que hacerlo y plantearlo para después de retrotraerlo, pues menos todavía. Ben, despois do seu discurso habitual sobre o centro de saúde, pois eu vou decir que ese papel non vale absolutamente para nada. Evidentemente. O que vale, por favor, o que vale evidentemente é que vayan os orzamentos e se aprobe. E nunca estuvo, a pesar de que estuvo o cartel ali colocado. Nunca estuvo nos orzamentos. Nos, en ningún, por favor, en ningún momento nos sentamos con a cosa e dixemos non queremos o centro de saúde na obra. En ningún momento hubo esa reunión. Todo o contrario. Nos dixeron que xa se vería, que habría cartos, que faláramos da parcela, a ver se se podía facer ese ano, que medida variante, por suposto. Non echamos ali e dixemos non queremos un centro de saúde porque non estamos mal da cabeza, evidentemente. Evidentemente. Vale. Tiñamos outra opción que está tardando máis do que pensamos, pero no pleno de xuño esperamos que veña aquí o acordo para facer a modificación do polígono 2 e ter por fin esa parcela. E despois veremos se o Partido Popular no goberno da Xunta ten a disposición de financiar o noso centro de saúde ou non, porque a necesidade existirá máis perentoriamente 3 anos despois que no 2015. Pero bueno, e en todo caso, sobre o tema da cesión, vamos a ver. Que queremos facer isto para que se faga cargo por completo de todos os gastos a Consellería, para que pague a limpeza, para que pague o gasóleo, para que pague todo, e o Concello xa non teña competencias ali, e asuma as súas, teremos as competencias despois de seguir reclamando que fagan o que ten que facer en todo caso, pero xa non terá que facer o Concello absolutamente nada, e forraremos esos cartos de aquí a que exista un novo centro. Eso é algo clarísimo. E en todos os casos onde hai un centro vello e se fai un novo, o vello repercute de novo no Concello propietario. E se non, para que iba a querer os Sergas aquí, que vai vender, especular, facer un edificio de baixo 3 plantas que non ten ningún sentido, evidentemente. No, non lle permito, ten a palabra... Me parece muy mal que cuando usted salta en turno, No, é que eu son o presidente, sí, pero, pois, eu utilice todos os argumentos ao principio e sí se lle pode contestar o señor Almanco, se non lle teño que contestar eu. Ben, pois eu tamén podo intervir cando me parezca oportuno. Porque non lle vou deixar para o tempo porque vai a repetirnos outra vez a mesma perorata 3.000 veces e xa acaba de decir todo. Ten a palabra, por favor. Bueno, eu incidir máis ou menos pois xa no que se leva dito aquí, o convenio para a cesión do centro de saúde, o que tiña que ter é unha cláusula que dixera que no momento de que non se prestaran ali os servicios sanitarios que revertiran no Concello. Eu creo que había noutros tipos, o sea, noutros convenios, por outras circunstancias, creo que tiña visto máis ou menos unha cláusula similar. Creo que eso non sería o problema, porque ademais, a ver, evidentemente, un edificio público municipal, non temos chan público, pese a que se aprobou un plan de ordenación municipal, evidentemente que é noso, que nos fai falta, se se deixaron de prestar os servicios sanitarios ali. Tamén dicir que o Partido Socialista descoñece ese documento, non sei se o había no Concello, se o equipo de goberno si o tiña ese fixo con el, bueno, en calquera caso, se o equipo de goberno tiña, ao mellor tiña que haber feito valer, sigilo, o sea, que se había prometido o Partido Popular non estaba gobernando, pois tiña que facelo valer pois diante da persona que nese momento o había firmado. Evidente, con o número de registro podíamos buscar no arquivo. Desde logo, no expediente non estaba e pode ser que pase como moitos outros documentos que desaparecían nos expedientes, non sei. Continuamos diante. En todo caso, me reafirmo lo que dixen antes. E o problema que tenemos coa emenda do BNG será que acepte os Sergas. Ese será o problema que tenemos, pero bueno. Algo máis? Non. Pasamos entonces a votar. Primeiro votamos a inclusión de emenda. Votos a favor. Votos en contra. Aprobase a súa inclusión. Con 8 votos a favor. En contra. E pasamos entonces a votar a moción coa emenda incluída. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día,
que é unha moción tamén do Partido Socialista para recuperar o dereito do acceso universal á atención sanitaria en todo o territorio. Ten a palabra a Uceira. Bueno, é unha moción que tamén ven do pleno anterior, que se había presentado con motivo do Día Universal da Saúde, que se conmemora con respecto ao ano no que se fundou a Organización Mundial da Saúde. Entonces, bueno, a saúde, desde logo, é fundamental para as nosas vidas e para ter calidad de vida e, polo tanto, para recordar certos aspectos do decreto que o goberno do Partido Popular cambiou. A Lei Xeral de Sanidade de 1986 inicia a construción do Sistema Nacional de Saúde coa cobertura universal do dereito á atención sanitaria e a protección da saúde, consolidando a Lei de Saúde Pública de 2011. En 2012, co Real Decreto do goberno de Rajoy, cambiou a naturaleza deste sistema, modificou o dereito ao acceso de tal forma que desde entón só se ten dereito á asistencia sanitaria universal para todas as persoas en condicións de igualdade efectiva. Ademais, reiteramos tamén o noso compromiso para que na futura reforma constitucional o dereito á saúde quede incorporado no capítulo de dereitos fundamentais e así blindar definitivamente esta cobertura universal a que aspiramos como forza política guiada pola igualdade e pola justicia social. Os acordos que se piden nesta moción son os seguintes. Primeiro, impulsar a rede de cidades saudables, o obxecto de por en marcha no noso municipio o proxecto de municipio saudable que permita a creación de sinerxias con outros municipios e avanzar proxectos comuns que faciliten avanzar nos obxectivos de mellora da saúde e calidade de vida de todos os veciños e veciñas. A elaboración dunha estrategia local de promoción e protección da saúde, tendo en conta a importancia dos determinantes de saúde desde a acción local que conteña o conxunto de medidas dirixidas á promoción e protección da saúde de todas as persoas, así como a incorporación de impacto na saúde de todas as políticas locais, facilitando hábitos de vida saludable con instalacións para a práctica de exercicio físico e deporte, a calidade do medio ambiente urbano, a vivienda ou a inclusión social. E, por último, dirixirse ao Goberno de España a fin de que promova a derogación do Real Decreto 16/2012 de 20 de abril de medidas urgentes para garantir a sustentabilidade do Sistema Nacional de Saúde, mellorar a calidade e seguridade das súas prestacións para a recuperación da cobertura universal, da protección da saúde, o acceso á asistencia sanitaria como dereito de cidadanía. Con todas as disculpas do caso del Llobregat, queríamos decirle a compañeira Teresa do PSOE que a nos parecenos que os dos primeiros puntos da moción teñen difícil encaixe, senón imposible, nun concello como a Pobra do Carmiñale. En cambio, estamos totalmente de acordo co punto número 3. É certo que co Real Decreto de 16 de 2012 o principio de universalidade na atención médica desapareceu. Ademais, pasouse a utilizar un modelo de aseguramento, según o cual tiñan dereito a este tipo de prestacións aquelas persoas que cotizaban polo traballo. E é curioso, porque ese modelo de aseguramento contradícese cos orzamentos de onde parten os fondos necesarios para o mantemento do servicio de saúde, que son os presupostos, os orzamentos do Estado. Ademais de ser insolidario e de ser, ademais, mercantilistas, tamén é verdade que demostraron aínda máis a súa parte máis mercantil, mezquina, cando se tratou de suavizar o efecto do propio decreto, permitindo que se fixeran abonos, o sea, asociacións ao sistema de saúde con pagos de 60 euros mensuales para edades por debaixo de 65 ou de máis de 150 euros para aqueles que tiñan máis de 65 anos. Falábamos, por tanto, sendo esos gastos ao mes o que de rentas que podían ser superiores ou debían ser superiores a 1.000 euros anuales, que son precisamente os que non precisan tanto da universalidade da sanidade e da saúde pública. Por tanto, insisto, como vocero do Llobregat, estaríamos máis de acordo ca moción, bastante máis de acordo ca moción, si se retiraran os puntos 1 e 2 e fixéramos fincapé forte e definitivo e a ser posible unánime na derogación dese decreto-lei, dese Real Decreto, perdón. Sendo tamén, e tendo que contemplar de calquera maneira que desde aquel tempo, desde o momento que se promulgou ese Real Decreto-lei,
hai comunidades autónomas que enfocaron e trataron de solucionar o problema creado de xeito distinto, non? Partindo aínda máis o concepto de universalidade. Aquí no noso país temos aquí o que se fixo foi introducir unha tarxeta sanitaria para persoas inmigrantes en situación irregular, o cual tampouco compartimos, pero sí compartimos, como decía desde o principio, ese punto número 3, é reclamar a derogación dese Real Decreto. Para o filo do goberno. Bueno, evidentemente nós vamos a compartir o que falaba do voceiro do BNG como a voceira do PSOE sobre a sanidade, non? Evidentemente, a sanidade debe ser algo de acceso gratuito e de acceso universal. Creo que levamos xa unha serie de anos cun retroceso en todo o que é os dereitos, sobre todo na sanidade. Creo que pasamos de ser un dos países punteiros en sanidade a baixar polo última encosta que vin, non me acordo agora en que periódico, pois uns cantos postos de estar en cabeza, pois debido aos recortes, debido ás leis que se marcan de sanidade e demais, e creemos que evidentemente a saúde debe de ser universal, que debe ser gratuita, que debe de estar contemplada na súa totalidade nos presupostos do Estado. Creemos que non pode ser discriminatoria como é hoxe en día e creemos que non podemos estar facendo dous tipos de sanidades, non? En canto ao punto 1 e ao punto número 2, eu vendo un pouco o que era a rede de cidades saludables, pois sí que creo que a filosofía das cidades saludables creo que é algo que podemos compartir todos. E creo que esa filosofía que fala de que sean cidades habitables, que sean seguras, que sean sostibles, que se fagan actividades que promovan a actividade física, a saúde, creo que podemos estar totalmente de acordo. Creo que os requisitos para entrar aí, aparte de unha pequena cuota, pois creo que xa van tamén un pouco implícitos na proposta de acordo, xa que piden un plan, unha estrategia, un análisis da situación, un plan de saúde no Concello. Creo que iso é o máis problemático de poder facer, ou polo menos de facer de unha maneira máis ou menos inmediata. Creemos que si é interesante e creemos que, bueno, pois, que podría ser algo pensado para o noso, pois, horizonte. Popular. Bien. Siendo conscientes de que la sanidad y el servicio de salud que tenemos, yo creo que es algo de lo que nos debemos sentir todos orgullosos, y creo que es un ejemplo para muchos otros estados. Lo más importante de un servicio sanitario o cualquier prestación que se diga es que sea sostenible. Realmente llega un momento que hay que tomar ciertas medidas para garantizar el futuro de los servicios que prestamos. Entendemos que eso es lo que se hizo, regularizando ciertas situaciones que no tenían sentido, como el turismo sanitario, el tema de asistencia a esa gente que estaba regularizada, y que realmente el decreto de 2012 lo que ha hecho es que retirar un tipo de prestaciones o sustituirlas, pero sin dejar de atender a nadie. Nadie que fuera un inmigrante, que no tuviera ni papeles, hoy no deja de tener asistencia sanitaria, por mucho que ustedes digan lo contrario. El Sistema Nacional de Salud es el que hoy por hoy ofrece la mayor cobertura de toda la Comunidad Económica Europea, al mayor número de gente. Yo no sé si nos tenemos que avergonzar de ello, pero yo creo que lo que debemos es presumir de ello. Es cierto que lo que hay que hacerlo es sostenible, y es cierto que eso llevó, pues, a regularizar ciertas situaciones y ciertas circunstancias que no eran las adecuadas. Pero también es cierto que ante ciertos casos que se daban y que no cumplía realmente la atención necesaria, hubo comunidades autónomas que implantaron un sistema complementario para no sufrir. Y eso fue Galicia, la primera que realmente todas las comunidades autónomas de Galicia, que implantó un programa para dar cobertura sanitaria a todas aquellas personas que no tenían en ese momento por esa regularización, esa atención.
creo que hoy por hoy todo el mundo tiene atención sanitaria, pero bueno, creo que realmente debemos presumir y estar orgullosos del servicio de salud que tenemos, pero tenemos que ser lo suficientemente eficientes y sobre todo responsables para hacerlo sostenible en el tiempo. Hacer y comprometer cosas sin tener la financiación, pues es un poco una aventura de cara al futuro. Y por eso nosotros, con los puntos 1 y 2, entendemos que son difíciles de aplicar, es una buena filosofía de vida, pero es un tema complicado. En el punto número 3 estamos en contra y por ello vamos a votar en contra de la moción que se presenta. Ten a palabra, Rocío, socialista. Bueno, eu creo que por algo se empeza, ao mellor, eu non llevo tanto problema ao punto 1 e ao punto 2, home, non digo de implantar xa de repente e facer, non, pois, o municipio saudable, pois, con todas as opcións, pero facer desde o goberno que se poden facer charlas para persoas infartadas, para evitar, bueno, pois, que volva para que se coiden, para diabéticos, para persoas que teñen, bueno, distintas hipertensión, colesterol, ou que sea, a ver, charlas, concienciacións, formas, hábitos de vida saudables, pois ao mellor, de maneira consulta entre algúns municipios, da mesma maneira que se fai un obradoiro de emprego, penso que tampouco empezar así por cousas moi simples non sería tan complicado. Facilitar os hábitos de vida saudable, hombre, a ver, hai cursos cursos desde o Concello que sí que xa se están de gimnasia, bueno, que se están facendo. O mellor facer, bueno, pois un cuadro hora, o sea, aplicado na súa totalidade con todo, sendo pois un municipio modelo, pois o mellor tampouco está complicado para aplicar o punto primeiro e malo segundo, pero, bueno, a ver, tampouco non se trata de non de entrar a saco e facelo xa todo de repente, todo de inicio, pero, bueno, sería importante, pois, que desde o Concello, pois, se colaborara, pois, en que as persoas, bueno, pois, tuveran hábitos de vida saudable, porque en elo vai a nosa calidad de vida. Con respecto ao Real Decreto que modificou o Partido Popular, eu recordo que ao pouco de entrar en vigor este decreto, eu creo que un sin techo, ou, bueno, unha persona, eu creo que, bueno, non sei, noutra comunidade autónoma había morto por falta de atención. De feito, os inmigrantes permítenlle parir no hospital e despois que se busquen a vida. A ver, foi un decreto pernicioso desde o meu punto de vista para a saúde, pois sobre todo das clases ben desfavorecidas, entre os inmigrantes, e nada máis, non teño máis que decir. Ben, Probriga. Sí, vamos a ver, o BNG sigue considerando que o punto número 1 e 2 son excesivamente ambiciosos para este Concello e para este momento. Solicitar estar dentro deles non é igual que ser. Entonces, alá, se queren vostedes tamén seguir mantendo esos dos puntos para o BNG, é máis explicable a moción entendido solamente o punto terceiro, porque o primeiro e o segundo serían unha especie de brindis ao sol, obrigaríanos a absternos. Con relación aos alegatos os argumentos do voceiro do PP, vaya, é que non todos pode ser cadrar as contas, non? Non todo pode ser que debe haber, se sean totalmente iguais, ni siquiera de forma artificial. Algo disso está pasando tamén agora cas cuestións das pensións dos xubilados. Pero tamén é ben certo, ademais, que moitos dos argumentos presentados polo goberno do PP cando levaron a cabo ese atentado contra a Universidade da Sanidade non se manteñen aquel argumento de que se iban a aforrar 500 millóns de euros porque nunca ninguén, desde logo non o Estado, ni siquiera a Abogacía do Estado, foron capaces de decir de onde salía unha cantidad semellante, non? Falábase do turismo sanitario, porque o partido do PP, desde logo, sin algo e bo, en crear eslogans. Non recoñecen o problema nin o solucionan, pero os eslogans
e entonces tiñan que luchar contra un turismo sanitario que, por lo visto, a estas terras chega en patera, de mala maneira, cerecidos de frío para buscar un tratamento médico que non lle dan no seu país ni siquiera os chamáns. E, desde logo, despois falar de que os cidadáns comunitarios viñan aquí ao Estado español a usar o sistema español de saúde, está ben claro que o único problema que existe con esa relación e os cidadáns comunitarios, os cidadáns de outros países da Unión Europea, o único que hai é unha burocratización da administración española que impide ou retrasa o cobro que está perfectamente reconhecido, obligado tamén por parte dos países dos que son cidadáns ou receptores da sanidade española de pagar. Non hai, independentemente de que certas comunidades autónomas, entre elas a galega, como se dixen, crearan figuras paralelas para tratar de evitar un problema que o PP creou no Estado, non hai razóns ni siquiera económicas, xa non falamos das éticas e das humanas que xustifiquen este Real Decreto. Por lo tanto, o BNG votaría a favor dunha moción co punto número 1, perdón, só co punto número 3, vai xa ser se se manteñen os 3 puntos. Por goberno. Ben, evidentemente temos que estar orgullosos do noso sistema de saúde, evidentemente. Temos que estar orgullosos sobre todo por aqueles traballadores que están todos os días traballando e sufrindo as condicións que cada día van a peor. Temos que estar orgullosos porque hai xente que está moi involucrada e que sigue traballando día a día para que teñamos un sistema de saúde ca máxima calidad posible. Pero creo que o problema non é ese, o problema son os legisladores que legislan esas leyes sanitarias que cada día van mermando os dereitos das persoas. Evidentemente, todo o mundo é atendido. Nun caso de urxencia, todo o mundo é atendido. Evidentemente, a omisión de socorro, pois, habrá que atendelos. Pero de aí en diante, búsquese usted a vida, porque hai moitísimas carencias e moitísimos casos nos que quedan totalmente desvalidos. Evidentemente, eso é algo que non pode ser, eso é algo que non pasaba hasta fai pouco. Evidentemente, todo ten que ser sostible, e creo que hai que buscar a maneira de que sea sostible, pero creo que hai maneiras de onde buscar os cartos para facer que eso sea sostible. Creo que os presupostos, pois, habrá que poñer prioridades, se metemos máis en sanidade ou se metemos máis en armamento e no exército. Creo que temos que mirar se queremos meter máis en sanidade ou temos que seguir con soldos vitalicios de por vida. Creo que hai prioridades e hai cousas que hai que facelas ver. E creo que iso é o que se busca, pois, facendo este tipo de moción, non? Evidentemente non está nas nosas mans cambiar eso, pero creo que sí que está en facelo visible, ver que non estamos de acordo con esas leyes e con esas medidas que cada día nos van mermando pouco a pouco pois os dereitos que temos todos, como pode ser neste caso a sanidade universal. En canto ao de cidades saludables, é verdad que hai cousas que se poden ir facendo, é verdad que hai cousas que son fáciles entre comillas, como pode ser unha charla, como pode ser algún tipo de cursiño, pero creo que isto vai algo máis alá. Nós creemos que a filosofía, creo que seguramente todos estamos de acordo en que a filosofía desa rede de cidades saludables e demais, creo que todos podemos estar de acordo, pero vai máis alá de facer charlas e demais. Nós, desde logo, estamos dispostos a facer, polo menos, un estudo e ver hasta onde poderíamos ser capaces de levarlo a cabo ou non. Se seríamos capaces de cumprir eses requisitos de ter unha estrategia, facer un estudio e demais, porque é un dos requisitos que piden para estar dentro da rede de cidades saludables, e nós, home, estaríamos dispostos a facer ese estudio. Ben é que, ao mellor, pois, se a concelleira do PSOE entende que ten que retirar esas dúas propostas para que salga aprobada a moción, nós de todas maneiras nos comprometemos a miralo, a estudalo e a falar delo e ver hasta que punto é posible ou hasta cal non. Hai cousas que realmente son, digamos que sinceras de facer, e hai outras cousas que van moito máis alá e que son moito máis ambiciosas e que serían, pois, moito máis a longo prazo.
pero nós estamos polo menos dispostos a estudalo, a velo e a falar, pois, os grupos que estén interesados en ver un pouco o que se podría facer e o que non. Ten a palabra o Ciro Popular. Bueno, volvemos a discrepar, supongo que en el fondo todos estamos de acuerdo, pero discrepamos en cómo es el día a día de las cosas. Entiendo que la sanidad y la salud no tiene precio, pero también entiendo que todo tiene su coste. La realidad es que cuando se hizo el decreto 2012, en los 7 años anteriores había un déficit sanitario de cerca de 18.000 millones de euros. Cada año cerca de 2.200 o 2.300 millones de euros. Tenemos un sistema sanitario con las mayores prestaciones y de cobertura más amplia de toda Europa. Queremos ser más generosos, estupendo. Queremos ser más solidarios, estupendo. Es cierto que nadie sufre desatención en nuestro sistema sanitario, pero también es cierto que lo que tenemos que ser responsables. Ustedes quieren hacerlo de otra manera. Cuando tengan la opción de gobierno, que posiblemente sea en fechas muy próximas, pues tendrán la opción de cambiar y poner todo esto totalmente. Pero sí que nosotros somos consecuentes con lo que decimos y nos preocupa sobre todo la sostenibilidad del sistema. Que sea justo, que se atienda a todo el mundo, pero que sea sostenible. Porque es el esfuerzo que hemos conseguido todos durante nuestros años, los anteriores y los anteriores. Es cierto que tenemos un gran sistema de salud gracias a los profesionales, gracias a los políticos, gracias a los que contribuyen a dotar los medios, gracias a todos los que pagan impuestos todos los días para que eso funcione perfectamente. Y siempre puede funcionar mejor. Y creo que eso es lo que tenemos que estar. Entonces, no hay desatención a nadie. Se cree que hemos conseguido mejorar los ratios de eficiencia con esfuerzo de todos, sin duda. Pero es que nuestro objetivo tiene que ser esforzarnos todos para que las cosas vayan mejor. Y sobre todo conseguirlo tratando de ahorrar o gestionar mejor el dinero. Por eso que no entendemos ese mantra que siempre quieren poner ustedes en la sanidad pública de que es muy mala. Y oye, creo que el ejemplo sobre todo está que cuando se aprobó el decreto 2012 en Galicia fue la primera comunidad autónoma que corrigió, o más que corrigió, suplementó esas carencias, entre comillas, carencias que pudieron ocurrir. Creo que es un ejemplo de la responsabilidad por hacer las cosas bien y porque todo el mundo tenga la mejor atención sanitaria. Eso no nos saca, esa responsabilidad de realmente dar mejor atención sanitaria no quiere decir que seamos lo suficientemente responsables para retirar el dinero público que, como administradores de él, tenemos que ser exigentes y hacerlo perfectamente. ¿Esto gustará o no gustará? Ahora, es muy fácil dotar las cosas y después dejar de 18 millones, que eso es muy fácil. Ahora, las cosas hay que hacerlas sostenibles en el tiempo. Ustedes están todo muy bien, pero las cosas realmente después hay que hacerlas. Pero bueno, como no vamos a estar de acuerdo en este tema, no vamos a seguir discrepando. Bueno, es que no es de la piedad, pero realmente es responsabilidad no gastar el dinero, tratar de gastarlo de forma eficiente. Ustedes, oigan, usted puede decir que gastamos 1.000 millones menos en el ejército, me parece muy bien, no me parece su postura, yo lo respeto, pero creo que todo es importante. Priorizar, cada uno tiene que empezar donde tiene que verlo. Pero lo que sí es cierto es que tenemos el Sistema Nacional de Salud con la cobertura más amplia de toda la Comunidad Económica Europea, ¿no? Y que realmente hoy por hoy no hay nadie que viva en nuestro país de forma legal, hoy legal, que no tenga asistencia sanitaria o que esté desatendido. Hecho el turno al Partido Socialista. Bueno, decirlle ao Partido Popular que, efectivamente, eles o que fixeron foi privatizar a sanidade, non? Léase, pois, os hospitales todos de Madrid, léase en Galicia o Álvaro Cunqueiro, o sea, duplican as cantidades que costaría facendo público. Coincidindo co portavoz do Goberno, decir que, evidentemente, a sanidade é boa, a sanidade en Galicia, a sanidade en España é boa, pero eso gracias aos sacrificios profesionales. E os recortes que están sufrindo, e pese a todo, atenden a todo o mundo, atenden nas mellores condicións, pero os recortes sufren os recortes sanitarios, sufren os hospitales, sufren na atención primaria e, consecuentemente, os recortes matan e repercute na saúde de todos os cidadáns. O decreto tamén hai que acordarse, o decretazo cando foi os pensionistas non pagaban nada polas súas medicinas, non pagaban polas cadeiras de rodas, non pagaban polas próteses, bueno, gracias ao Partido Popular, pois, todo eso o conseguiron, pois, conseguiron que se pagara, pois, gracias ao Partido Popular, cando coa lei de Felipe González de 1986 a sanidade universal e gratuita.
Ben, gracias. Vamos a pasar a votación, entonces. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. E apróbase co voto de calidade do alcalde con 5 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto número 6, que é a moción do Grupo Municipal do PSOE tamén relativa á creación de plans e liñas de actuación contra a venta e consumo de drogas na vía pública. Ten a palabra a voceira. Bueno, isto é consecuencia de presentar as tres mocións. Perdón, un momento. Hai que volver a repetir a votación. Que pasou? Que se hai un empate, hai que volver a repetir a votación. Bueno. Non sei. Sí, non sei. Bueno, votos a favor, votos en contra, abstencións, e agora o voto de calidade decide romper o empate. Volvemos a levantarlo. Bueno. Sí. Ten entonces a palabra Lucena. Bueno, esta é unha moción tamén do pleno anterior. Bueno, estou falando eu seguido porque presento as mocións todas no mesmo momento, claro, van por relativas e, por lo tanto, eso é o motivo. Esta é relativa á actuación de compraventa e consumo de drogas na vía pública. Manifestarnos a preocupación pola relaxación existente na sociedade no referente á prevención do consumo de drogas entre os adolescentes. Na actualidade, o consumo de sustancias ilegais en España é un fenómeno asociado ao lecer, que afecta especialmente aos mozos que toman por diversión sustancias psicoactivas cuxos riscos non perciben. Cannabis, marihuana, cocaína, éxtase son por esta orden as sustancias ilegais máis inseridas. O emprego de cannabis, marihuana e cocaína incrementouse sobre todo no sector máis novo da poboación. O incremento do consumo de cocaína é especialmente rechamante no caso dos estudiantes de ensinos secundarios, sendo máis elevado entre os homes que nas mulleres e incrementase conforme aumenta a idade dos escolares. Os acordos que se piden son a elaboración e promoción xunto con responsables dos servizos sociais de plans que aborden este tipo de problema na mocidade baseados na prevención e sensibilización, asistencia e integración social. O punto 2, a planificación xunto con responsables policiais de liñas de actuación e vixiancia que eviten o tráfico e consumo de drogas, especialmente entre os menores. Está pensado, foi posto desta maneira polo tema de que a policía que podía actuar como disuasorio cando, saben os sitios donde se trafichea ou donde se consume, non? Buscar algunha actuación xunto co que eles digan, pois, ao mellor, en caso de menores ou que sexa, pois, poder, ao mellor, avisar aos pais ou, poñernos en antecedentes para facer un ben social. Polonia. Sí, boa noite a todos e todas. Nós, dende BNG, estamos de acordo no sentir da moción a respecto da preocupación sobre un repunte no consumo da droga na Galiza, no noso concello tamén. E, dende logo, estamos de acordo co sentir do primeiro punto do acordo, no sentido de elaborar e promover, xunto con responsables dos servicios sociais, os plans que aborden este tipo de problemas na mocidade baseados na prevención e sensibilización. Ora ben, a respecto de aquí algunhas cuestións que deixa entrever a moción, e sobre todo polo segundo punto, queríamos facer a seguinte reflexión. Está máis que comprobado que a día de hoxe a inmensa maioría da mocidade, a inmensa maioría da mocidade que consume droga é perfectamente coñecedora do que está facendo e, polo tanto, non é a cuestión de non coñecer o que fan ou de ignorancia a respecto do consumo da droga. Son outro tipo de cuestións que están xa máis que avaliadas e analizadas que levan ao consumo de drogas, que, por certo, hai que decir que históricamente existeu sempre, non con esta vía, con este sentido recreativo e masivo como hai a día de hoxe nas sociedades occidentais. É o que sí que está comprobado que a vía represora, a vía do aumento da vixiancia policial, detencións e todo eso, non é, dende logo, a mellor maneira de facer frente a esta problemática. Na anterior moción falábamos do tema das cidades saudáveis, unha cuestión aí da Unión Europea,
Europea vinculada a proxectos deste tipo. Hai dentro da Unión Europea tamén, por tanto, unha recomendación que dentro de BNG facemos aquí a corporación neste sentido. Hai tamén unha serie de cidades que están vinculadas a un programa que ahora mismo non recordo o nome, pero que ten o seu origen en Islandia, nun programa que o Estado islandés desenvolveu dos anos 90, unha vez que comprobaron que as medidas de información, sensibilización e represión non daban ningún tipo de resultado. Iniciaron outro tipo de enfoque ao problema tanto da drogadicción como tamén do consumo do alcohol, que foi absolutamente eficaz. E a día de hoxe, a mocidade islandesa é a que temos niveis de consumo de drogas e de alcohol máis pequenos e sustentados non vamos entrar aquí no debate, pero, bueno, animo a corporación, igual que fixemos antes, que se acordou a sumarse ao SBU das cidades saudáveis, pois que se estudie a posibilidade de sumarse tamén a ese mecanismo de prevención que vinculado, que tamén hai barrera europea, vinculado a esa nova forma de enfrontalo que se desenvolveu en Islandia. En todo caso, nos vamos votar a favor porque estamos de acordo que é un problema que hai que facer de frente, pero facemos esta proposta á corporación para que se teña en conta. Bien, pues muchas gracias. Por parte del Gobierno, pues decir que también vamos a votar favorablemente, que sí un problema grave en nuestra sociedad y sobre todo se caída en cierto tipo de consumo de drogas que parecía que estaba desaparecido y que volveu pues, incidir na sociedade de forma moi negativa. Non digo de que teñen pleno coñecemento de do que están facendo, non sei que estudios hai e non teño coñecemento de dos estudios, pero bueno, teño as miñas dúbidas, porque, bueno, como profesor de ciencias que fun e excursións que os teño acompañado, teño visto cousas que me sorprenderon moitísimo de que non tiña ni idea do que están facendo en absoluto, vamos. E, bueno, non quero recordar episodios de alguna excursión del concello veciño que salían e levaban un cargamento de estupefacientes que bueno, increíble, non? En rapaces que estaban, son menores de idade. Sendo menores de idade, as decisións que toman sobre o consumo de drogas xa están condicionadas pola súa falta de madurez, evidentemente. Por lo tanto, nos creemos que si hai que facer sensibilización, o que falaba, verdad, que non sei como fixeron en Islandia para mellorar neste aspecto, pero algo se pode facer de moitas maneiras. Eu si teño visto, pois, asociacións que informan realmente sobre as drogas, en lugar de decir simplemente que é algo moi malo e tal, e que si teñen dado mellor resultado que simplemente a persecución ou todo isto. Pero, bueno, desde logo un problema difícil, de difícil solución, que leva aí sempre, desde sempre, toda a vida, pero que non por eso debemos de deixar de traballar. En canto a planificación, xunto con responsables policiais, a planificación realmente, neste caso, pois o leva ao xefe da policía e en unhas periódicas que teñen con a Garda Civil, que realmente quen se encarga deste tema, non? O que di na exposición de motivos, e isto de todo o mundo sabemos máis ou menos onde se produce o tráfico de drogas, a veces tan moi exactamente, pero ainda así é dificilísimo detelos con suficiente, bueno, ou a veces tarda un tempo en facer efecto a xusticia e na persecución non pode ser a solución para que a mocidade deixe de consumir drogas, é unha obriga legal, desde logo, por parte do Corpo da Garda Civil, de tratar de perseguilo e tratar de ter os narcotraficantes, por suposto. Pero é moi complicado, e a veces consiguen, e a veces non, pero iso non quere dicir que non se faga, non? Cando se dá un foco de distribución, se se fai un control excesivo, ao final acaban buscando outro lugar, bueno, entón sabemos como funciona isto. A planificación dáse entre o xefe da policía e a Garda Civil, de vez en cando se coordinan e actúan conjuntamente, que se podería fazer máis, pois seguramente, pero, bueno, se é un tema que sempre se trata todos os anos na xuntanza de seguridade do Concello e se evalúa e se estudia a evolución e todo eso, non? En todo caso, nos vamos a votar favorablemente e todas as propostas que vayan no sentido de mellorar neste aspecto, pois benvidas sexan. Ten palabra o Partido Popular. Bien, pues nosotros también vamos a votar a favor. Entendemos que cualquier tipo de acción que se realice sobre vaya encaminada a reducir esa lacra social que es el consumo de drogas, sobre todo a la gente joven, tiene que tener el suficiente respaldo y esfuerzo por parte de todos para tratar de conseguir ese objetivo que creo que todos deseamos, aunque es de la realidad que a veces nos hace ver las cosas
no todo se hace también cuando la gente nueva, después de todo lo que ha precedido y todas las cosas que han ocurrido con anterioridad, sigue haciendo. Nos sorprende, sobre todo, que haya un repunte cuando todo el mundo ya es consciente de las implicaciones que tiene empezar a jugar con ello. No coincidimos probablemente en la visión global del tema, pero sí que creemos que lo más importante es la prevención, la formación, la comunicación, sobre todo con la gente joven, y explicarle y hacerle ver lo que ese inicio de camino que probablemente todos toman de una forma ideal puede llegar a ocurrir. Por eso creemos que lo más importante es la labor educativa, la labor formativa y sobre todo el tipo de actuaciones que vayan encaminadas en ese sentido, sin dejar de cabo las actuaciones policiales, porque realmente hay gente que se está lucrando con haciendo daño a terceras personas, y eso creo que es lo que hace que mucha gente caiga en una red que después no es capaz de salir. Por eso creo que todo tipo de actuaciones son importantes, no sé si unas más que otras, hay habrá gente que sepa más de ello, más aspectos lo que ya se habla, pero sí que realizar cualquier tipo de actividad que consiga reducir esa lacra social, por nuestra parte siempre será apoyada. Nada máis dicir que o punto 2 non se puso co ánimo pois de represión, non? Púsose tamén pensando que cada vez tanto os rapaces dos institutos, eso, que cada vez hai máis novos, máis rapaces novos con violencia que exercen a violencia machista, e cada vez son rapaces máis novos os que consumen drogas. Entonces, tamén pensando un pouco nelos, a ver, evidentemente a Guardia Civil ten que controlar pois, o narcotráfico, ten que controlar pois, a venta de estupefacientes, pero tamén se foi pensado tamén pensando nos menores, que nos menores pois tampouco non é cuestión de facer unha represión, unha redada e Guardia Civil e tal, senón a parte da concienciación, que evidentemente teñen que saber si consumen o que lles pode pasar, como a campaña, por exemplo, de tráfico, non? Que poñían a xente, pois, cadeiras de rodas que foron polos colexios, que lles foron, pois, dicindo, o sea, a ver, son xente nova, inconsciente, non pensa un pouco, o sea, non pensa máis alá das consecuencias que as súas actitudes poden ter. Entón, bueno, foi pensado tamén para que a policía, eles saben como facelo, pois a estes menores, non sei, falan algo para que non se inicien tan temprano e para que, en algúns casos, pois os pais ao mellor podan tomar, pois, o sea, axudalos, non? Para que non continúen por ese camiño, non? Porque a preocupación, sobre todo, ven por todo, a ver, na sociedade a adicción é un problema enorme, pero, bueno, en menores non sei calificable, non? É que é unha pena. Moitas gracias por venir. Nós tampouco, polo Partido Popular. Votamos a moción, entonces, votos a favor. E agora se por unidade e vamos facer un breve descanso, 5 minutos. Aquí, por orden.